As pastoradas son, digamos, unha mena de piezas teatrales populares que se feban, que se representaban, sobre todo pues, en as fiestas, en as romerías, e que velunas continan en cara representándose. Digamos que o megollo de estas obras teatrales, estas chiquetas obras teatrales, lle o diálogo entre o mairal, que lle o pastor principal, e o repatán. Son os dos personaxes principais. O mairal lle o personaxe serioso, xusto e dreiturero, responsable, que quere fer treballar ao repatán no día da fiesta do lugar, e que non, en fin, que cudie, que cosire as ovellas, no? E o repatán lle o personaxe chuzón, irresponsable, que o que le cuaca lle beber, lle borinero, beber, minchar e si puede, escaparse en entrar a fiesta do lugar e deixar as ovellas así, no? E ese é o diálogo con que se inician casi todas. Dimpués, ya gozan desarrollar, digamos, pues, los acontecimientos del año y repasan bellas cosas, critican, etc. Y esa parte goza estar pues, cambiable según esas representacións, según esos años. Pero cal dicir que as pastoradas gozan estar, en moitos casos, dentro dun conxunto máis grande que é o dance, que incluye os bailes de tochos ou de espatas, e tamén a representación de o bien contra o mal, ou bien de cristianos contra moros, ou cristianos contra turcos, o l'Àngel e o Diable. Esta parte, que tamén é, digamos, teatral, pode proceder de os autosacramentals, e é a parte que goza estar máis en castellano, en un lenguaxe máis castellanizato. En bellas zonas se han conservado, ou bellos puestos concretos, se han conservado os bailes de dance, como ocurre, por exemplo, con o dance de San Lorián en Huesca, ou con os bailadors de Santa Orosia en Chaca, pero non se ha conservado o texto, ni outras partes. En cambio, en zonas de monegros, Sariñena, Sena, mesmo en Tardienta, en Almudévar, en Sigena, en La Naja, en La Almolda, etc., se han conservado dances moito completos, aunque talmen as pastoradas sigan en unha lengua máis castellanizada, pero sempre había trozos en aragonés, palabras en aragonés, en donde se conservan máis pastoradas e en Ribagorza. En Ribagorza, e, por tanto, en un aragonés ribagorzano. Pero é curioso que se trata de un aragonés ribagorzano que é máis occidental de o que se charra agora. As pastoradas se sitúan máis ou menos o suyo origen a finais do 17 ou como moito no 18. E os papéis que conocemos son entre 18, 19 e 20. E conocemos papéis do siglo XVIII, por exemplo, da pastorada de Besiáns, da pastorada de Capella, tamén da pastorada de Trillo, en Afueva, estas principales, de Torres del Obispe, de Perarruga, etc. E todas manifiestan un tipo de aragonés, digamos, máis central que o que lle agora o ribagorzano. Por exemplo, podemos trobar participios en ato. Na pastorada de Besián, os participios que se emplean son en ato e non en au. E trovamos l'artículo lo e l'artículo o con moita facilidade, aunque con mezcla del artículo el. Pero isto ya mesmo en Castigaleu, a pastorada de Castigaleu, ya en zona de fabla catalana, manifiesta un tipo de fabla que é menos catalana que o que se charra agora allí. E un ribagorzano máis occidental. Pero non solamente en Ribagorza, tenemos pastoradas importantes fuera de esta zona. Por exemplo, as pastoradas de Yebra de Basa, de Santa Orosia, que se han representado a lo largo do siglo XIX, vía papéis de principios do siglo XIX, e é moito interesante porque se recuperou en as añadas, se remató de representar sobre 1960, pero despois, en as añadas 90 ya se recuperou outra vez gata, e dende agora, a lo largo de máis de 30 años, se ha seguido representando e continua. E se van fendo actualizacións do texto, vía un autor principal, pero normalmente nas pastoradas colabora achendo lugar e se va fendo un texto popular que cambia cada año. Tiene unha parte común,
en este caso que o martirio de Santa Orosia, pero dimpués había unas charradas entre Mairal y Repatán que pueden cambiar cada añada y que charran de acontecimientos añals. Y é tamén importante, por exemplo, a pastorada da hierve, que tamén é de autor conoxito, pero que, bueno, pues manifiesta un tipo de aragonés moito máis genuino do que agora se conserva na hierve, e é de 1855. E, por supuesto, a pastorada de Santa Orosia de Chaca, que en realidad lo claman coplas de Santa Orosia, pero é un texto curto, posiblemente un troz, de una pastorada máis gran que se representaba na fiesta de Santa Orosia e que se conserva na Catedral de Chaca. E é a máis antiga de que se conservan porque procede do siglo XVII, posiblemente, ou en principios do XVIII. O sea que a de Chaca, a de Hierve, a de Yebra de Basa, a de Besians, a de Capella, a de Trillo, en la Fueva, por tallo, dende o punto de vista lingüístico, servan as máis interesants. En català se n'ha conservat pràcticament només una, que és la de Menabarri. Existeix també la de Castigaleu, però té altres elements, majoritàriament de tipus ribagorçà i aragonès, amb algun element de català, però la pastorada pròpiament en llengua catalana és la de Benabarre.